Benvidos a Todo Mal, o programa que ten as galiñas pola hora bella. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho para arriba. Pois tu tarado su norme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Sí, señor. Todo Mal, Caribe Miss Edition. Ou Todo Mal Graxeado Edition. Tamén é outra forma de chamarlle ao verán. Porque Summer Edition está moi visto. Gústame máis eso, Caribe Miss. Caribe Miss Edition. Caribe Miss. Faltaría que estuviéramos os dous en tanga encima duns tambores. De lado dunha piscina. Pero non sería agradable pola túa parte. De verte a ti en tanga non é verdad que non sería agradable para mí. Eu me puxen un tanga. Fixeche unha vez en tanga? Sí, salíanse os huevos polos lados. Porque unha pirola pequeniña, para un huevazos. Non che dá nin para poder fardar de turbo bañador, de bañador turbo, pero tampouco che dá o bonito do sexo. Non, do sexo non me dá. O sea, non che dá o bonito, o sea, non podes vestirte con cousas así apretadas, sin embargo, tampouco podes ter un bo sexo. Que putada. Que putada, verdad? Non sei se me estou explicando. Pero tampouco podo ter sexo do malo, entonces veo por min estamos como estábamos. Caribe Miss Edition, non? Caribe Empeza aquí Miss a nova época do Todo Mal. Que diste? Que cambia? Hostia, que non encendín as luces, eu xa vi este moi oscuro. Encenderei, non sabe mellor. Igual botan calor. Era bonito, non? Vou desencender. Vai encender, veña. Ahora o electricista vai proceder a poñernos a iluminación e denotar un cambio espectacular. Aí vai! Dios! Eu xa vi a volta da oscuridade. Ahora sí, coño, vaya cambio. Se hizo la luz. Amén. O que é apagar as luces, É pajarilla fenosa. Apagar a fenosa. Mira, podesme explicar unha cousa? Bueno, primeiro, estamos en Summer Edition, Caribe Miss Summer Edition. Edition, no, Caribe Miss Edition. Caribe Miss Edition, todo mal. Que diste? Cal é a diferencia? Pois tampouco tuvemos a precaución de cambiar o decorado, nin nada. Pero ti mira que color, como brillamos do sudor. É verdad. Creo que xe se dá cuenta de que ves... Por que vai ser Summer Edition? Porque a miña proposta... Isto non sabes, é unha exclusiva. Que É exclusiva. A miña proposta é, como este inverno gravamos pouco, porque traballamos un montón, Sí. este verán gravar máis. E este verán non se paran todo mal. Hostia, é unha exclusiva, non me contastes porque sabías que iba a dicir que non. Claro, non está preto aquí delante de todo o mundo. Entón, este verán vai haber todo mal, nunhas condicións lamentables, claro. Lamentables, porque esta señorita xa leva aquí 3 cervezas encima da mesa. E as que hai debaixo. Non, cousa, por que estás quitando a pegatina? Porque a miña política é no money, no party. Ah, Que é un clásico do todo mal. No money, que no nos sigue party. desde o principio sabe que nós sempre no money, no party. Sí, o que pasa é que nós facemos clásicos, pero unha vez en 15 anos. Dicimos, esta frase é clásica. Hai 15 anos que nos decimos. Pero hai un fulano en Rodeiro dicindo, é verdad que lo decían. É verdad que lo decía un E chico. quitei a etiqueta para que non se sepa cal é. Porque no money, no party. Pero a que non se sabe cal é. Non se sabe cal é. Non se sabe Pode cal é. ser calquera. Pode ser calquera, pode ser... Menos eu Cruz que sei. Campo, que non é cerveza, o resto pode ser calquera. Dios, vamos con la comedia más alta. Sabe, Caribe Miss Edition. Summer Edition. Caribe Miss Sabes que Edition. pasa? Que ahora estamos lle dando alas a toda esa xente que pensaba que facíamos sempre o todo mal borrachos. Por supuesto que no, Porque hoxe sí, pero os outros días todos que... Borrachos tampouco. Buah, borrachos tampouco. Eu borracho non podría facer todo mal, porque eu borracho empezo. Hola guapa, ¿y de dónde eres? Yo soy de Málaga. A mí me gusta meterlle así fantasías geográficas. Non me dejan. Claro, porque eu vou dicir teño un BMW porque non teño. Pero son de Málaga, podo ser de Málaga. No, Eu paso tamén. por Malaguita. Dime algo de Málaga. Playa. Temos a Málaga. Non entendo, o sea, eu teño que dicir algo de Málaga a ti que te quero teríasme que dicirte a mí. No, ti cando dixeu son de Málaga, e a xente dixe cousas. Do sitio? Claro, ti dixeu son de Dodro. Sí. Ai, polos de Laíño, unha boa empresa. Ah, claro. Entendes? Sí. Me faime eu fago un malaguita que flipas. Ah, eres de Málaga. Eu Soy. estuve unha vez en Málaga, moi bonito. Es. E non hai que pillar os dedos tampouco. Estuve ali na calle Larios. Con Coca-Cola. Claro, con Coca-Cola, non. Sí. Bueno, estamos de Prova. A Coca-Cola vai a todo. Sí. A Coca-Cola vai hasta a tortilla francesa. Si te por ben. Bueno, que tal?
Que tal, que tal? Moi ben, de Summer de Caribe Mix Edition. Igual non tiñamos que haber dito Summer Edition primeiro e depois cambiar, porque agora vai má cabeza eso. Bueno, eu aquí de Caribe Mix Edition, moi preparado. Quen preparado? O programa? No. Ese é o problema. No Caribe Mix Edition non nos vai dar tempo a preparar as cousas. Porque temos a mesma carga de traballo e verbenas. Entón vai ser uns programas lamentables. Ahora, vámonos rir. Seguramente. Seguramente sí. Seguramente sí. Eles, seguramente no. Pero ti máis se Trequele. Bueno, e quen que se vai a particularizar Caribe Mix Edition? Non sei, eu estou me enterando agora mesmo. Que isto vai ser, sabedes cando en Zapeando cambian a xente e É fan verdad. versión verano? Fan en todos os programas que cambian a xente en verano para que non te aburras deles en setembro e dicir ai, que descansados. Estarás descansado ti porque a xente está cansado de verte. Efectivamente. Por nós imos facer, pero siguen facendo o mesmo programa. Sí. Cambian a xente, pero siguen facendo o mesmo programa. Correcto. Por nós imos facer unha verano edition na que tampouco cambiamos a xente. Novedad! Entonces, claro, é completamente distinto. Que É vamos a verdad. facer exactamente a mesma mierda que estábamos facendo hasta agora. Pero cambiamos o nombre. Un día podemos ir á miña horta a gravar, por exemplo. Uf, Igual igual sudamos. hai velutinas. Que dixo miña nai. Ojo que dixo miña nai, cuidado. Este ano, como hai menos velutinas, hai máis moscas. Hostia, para. Eso está comprobado que nunha tulería dela, que é verdade. Non sei. Pode ser verdade. Pode ser verdad. Se as velutinas copen as moscas, según miña nai. É os gatos pequenos. É como un águila real. Prácticamente. Eu cada vez que hai un águila, miña irmán di, vai nos coller o gato. E as águilas reales? Entonces ao mellor collen tamén. As águilas reales que levan a camiseta de Mbappé. Do Real Madrid. Non se entendeu o meu chiste. Summer Edition, Caribe Mix Edition. Bueno, primeiro de todo, que tal estás? Bueno, vexo que ben. Siguiente pregunta. Joder. Que pasa? De verdad, cada vez estou máis cervezas encima da mesa. Que é a mesma sempre. Vale. Bueno, que? Estou fantástico. Estás fantástico. Tuve malas noticias. Malas noticias. Tuve malas noticias Por qué? e o Gallego, ou polo menos este Gallego, Digo, non vales por todo. cantar máis malas noticias che dan, mellor estás. O Gallego vive ben no malo. Por exemplo, Amancio Ortega, non vale que é de León, outro clásico. Outro clásico todo mal, que descubrimos que era de León. Por exemplo, Galloso, que é millonario. Bueno, Joder, sí, é millonario. que Gallego, bueno, o de Estrella Galicia, que ten que ser millonario. Ese sí que é millonario. Pero non é gallego. Non haberá un gallego con cartos. Bueno, un presidente da Comisión de Festas. Ou alguén que tiña unha serradera. No, Os da serradera porque teñen cartos. Os presidentes de Montes, Os presidentes de Montes. da Comisión de Montes, dos que venden a leña para os veciños. Venden a leña para os vecinos. El vecino que vende la leña para el alcalde. Rajoy. Rajoy Edition tamén. Bueno, un madeireiro. Sí. Que teña cartos e que sea gallego. Sí, un mexioeiro. Que hai carta no mexio. Vale, un do conserva que teñen as casas ali ao Sí, lado ao da final sí praia. que hai millonarios. Sí, é millonarios. Pasa que non salen pola televisión, salen tan calados. Son un millonario humilde. Está mal. O gallego non vale para ser millonario. Está mal, está disgusto, porque non ten de que queixarse. Un millonario non pode dicir ai, vamos aí, a letra da hipoteca, que tal? Que pasa? O gallego clásico como yo, cantas máis peores noticias me deas, máis feliz estou. Sí. Poñen, porque é o meu mecanismo de defensa. Estou en la mierda, e que pasa? Pero Eu non sei estar ben. Pero cal é a mala noticia? Si yo te contara. Si yo te contara. Pues- Laboralmente, negativas todas. Por qué? Para empezar, hai que seguir traballando. Ah. Xa é unha noticia negativa. Sí, é verdade que sí. Traballo, mucho. Sueldo, pouco. Suele vir da man. A máis menos, a máis trabajo, menos sueldo. Suele ser así, é unha regla matemática. Más que trabajo inventou por menos sueldo igual a máis disgustos. e máis dinero por menos sueldo. O sea, al revés. Dixen máis dinero por menos sueldo. Máis o da traballo- cerveza non foi a idea tan brillante que nos pensábamos nós. No. Que? Que me estabas dicindo? Bueno, acabaste a túa Ti teoría. eras. Bueno, eso, que canto peor, mejor para todos el suyo. Beneficio político. E que eu estou moi bien porque estou moi mal. Moi ben, perfecto. Vale, pois eu fui ao médico, falando de cousas así de estar ben. E resulta que lle dixen podes non facer ruido cando bebes, porque senón vas quedar sin dentes. Eu aguanto todo, pero ruido ao comer e ao beber non, Perdón,
Foi un sorbidito. Amo abridor. O abridor é malísimo. Deron unha jalleja. Menuda puta mierda. Sí. O abridor. Pois mira, resulta que... Cando acabas de abrir as cervezas, seguimos co... Ole! Vale. Resulta que... Aí se non lle quitaste a etiqueta. Sí, non lle quitei por atrás porque non vale a pena. Hai que brindarla tamén. Caribe mi seditio! Caribe. Que me noides pasar. Joder. O que se traje isto é ser fan, Vamos a ver. Fui ao médico a facer unha analítica. Por qué? Porque eu tuve a cara moi chea de granos. Unha pasada de chea de granos que tiña. Entón, empecé a tomar unha medicación para ver que me iba ben, tuve que facer unha analítica, non? Como tiñas granos, tomaches unha medicación. Unha medicación. Eso non che dá unhas pistas do que tens que facer ca cabeza. O mellor hai que tomar tamén unha medicación para eso. A verdade é que me foi ben para a cara, a mí para a cabeza tamén me iba ben. Bueno, total, que o tema non era ese. Que vou andar ao médico de cabeceira e digo, mira, veño facer unha analítica, porque claro, estou tomando unhas pastillas porque tuve en granos e tal, e agora xa estou mellor, pero para levar un control. E dime a tipa, bueno, e como o levas? E dixo eu, ben, a verdade é que levo un tempo ben, pero últimamente volveron a sair un par de granos. E dixo eu, claro, debe ser que estou un pouco nerviosa e por iso me saíron granos. E dime ela, bueno, pois ponte tranquila, se non vais salir máis. E esa foi a recomendación médica que me dou a fulana. Moi boa recomendación, Foi moi de nai, non? O que che dillo, se estás nerviosa, Ponte tranquila. esa estaría. É un chapao, Quero decir, eu estou aí deitado na camilla, está operando un cirujano e o tipo vexo que te tembla a mano e ponte tranquilo. Non, iso funciona, ponte tranquilo. É como se vas ao médico, dame unha perna, pois non andes. Claro. Ou como diría miña nai, anda enriba da outra. Eu tampouco me puiden decir que mal, porque ben. Ben, e unha cousa máis importante, puxéxete tranquila. Non. Pero non por culpa do médico, que el dixo que te tiñas que puxer tranquila. Claro, o sea, eu si me... que pasa? Que non me recetou, eu si me recetara. Foi de boquilla, de boquilla. De boquilla non vale, hai que Pero deixar si, todo, non- no médico hai que deixar todo por escrito. É que liguasque. Fixeches este día ao médico e que che dixa, que tal as pastillas? Ben, non podo beber alcohol. No, é que sei, fixe unha analítica un mércores, por deixei de beber o domingo, tampouco. Fixeches a técnica dos patróns? Home, claro. O día antes non beber? No, 3 días antes. 3 días Pero antes? porque me coincideu un mércores. E claro, eu entre semana, bueno, menos hoxe. Ti non bebes entre semana? En principio non. Ojito la trailer ahora. Será de pobres tamén beber entre semana, non sei. Bueno, escoita. E que faz na bodega toda a semana? Estes días que non estamos grabando o podcast, sí que escoitei podcast de outra xente. Son máis grasas. Sudas, eu tamén estou sudando. As grasas da barriga, vamos. Bueno, perdón. Mentre nós non gravábamos o podcast, sí que escoitei os podcasts de outras persoas. Para copiarlle. Non, por aburrimiento. Que é o que famos que nos escoitan a nós, por aburrimiento. Quero dizer. Como? O Caribe mis editio escoita a xente que quere ir a fuego en la vida. A xente que lleva unha pegatina... No coche que pon bebé a bordo. Donde... A fuego con la vida. Pegatina ao coche, espérate. Estaba pensando en algo de fe en Dios ou unha cousa así. Fe en Dios e ferro a fondo. Un Galicia ras, un Eu tirello creo de que a freno. xente que ten unha pegatina de Fe en Dios e ferro a fondo non o escoitou todo mal. No. Está outras moviditas, está a ir na lancha e ir pescar. Están vendo a Telejaita. Están vendo a Telejaita, son los míos. 15 años después, en plan, levo 15 anos vendo a Telejaita, que gracia aquel vídeo do Oliver y Benji, bueno, sí, en fin. Los mejores. Putos locos. Que pasou? Que estou escoitando podcast, estou vendo que hai unha tónica, que é unha tónica gincas de limón, non. Unha tónica soes. Unha tónica, unha costume, Unha tendencia. unha tendencia, non se pode dicir unha tónica. Sí, a verdade é que falache está Falei ben. pero foi como que fixen, xa pasamos a Cuba Libre, porque primeiro estuve a cerveza e depois para a Cuba Libre, e a tónica, pero, Foi unha palabra que sei utilizar, que vale para lo bueno e para lo malo. é verdad. Quero dicir, Bueno, a tónica, é verdad que vale para lo bueno e para lo malo, porque vale para os Cuba Libres e vale para cando estás de cajarría. Vale para lo bueno e para para lo lo bueno e para lo malo. Bueno. Ti crees que se poden tomar Cuba Libres sin que se poña o sol? como? Antes de noite? Sí, o sea, gin tonic sí. O gin tonic podese tomar de día. Home. Pero ti podes tomar un Brugal Cola. Ai, dixo unha marca.
Podes tomar un brutal cola e a plena luz do día. Eso se puede. Por suposto, senón, en donde se manterían en peor festivales? Que é un festival? Eu estou en contra... Vouche digo cosa, ahora levase moito tamén a verbena de tarde. A verbena A verbena de que empezan as orquestas ás 7 da tarde. Se fixose toda a vida. Pois. Chámase festa gastronómica. No, verbena de que empezan los satélites ás 7 da tarde. Nas festas gastronómicas empezan ás 7 da tarde. Bueno, pois non. E aí non se beben Cuba Libre, sí. Vamos a ver de que estamos falando. No, bebes viño, cerveza, gin tonic, que non é Cuba Libre. Claro, ti... Pero vai me dicir que ti nunca tuveches un familiar, un tío ou algo así na casa que de sobremesa lle mandou un roncola. A verdade é que non, sempre chupitos, café, vermús... Home, eu creo que sí que... Eu son das que non hai hora. É pouco Cuba Libre. Como digo, a mí non me gusta nada facer o amor despois de comer. Que me podes elegir mona do carallo, vives con tu nai que a gente vas para allá. Despois de comer ao mediodía ou de calcar tipo de comida? Aí eso xa pregúntalle a él. Porque se foras ti non podías nunca, lá, estás como seguidos. Eu, Entre a merenda, precena, cena, poscena, ti non poderías nunca con esa teoría. Precena, almuerzo, desayuno, son diferentes comidas que fago eu como 10 veces ao día porque eu fago ayuno intermitente. Agora como, ahora non, agora como, ahora non, agora como, ahora non. Bueno, Pau, che contar o que estaba contando. Caribe Miseritium, isto fluye, é el veranito, xa non hai reglas. Ao mellor votamos, ao mellor hoxe somos capaces de facer 2 programas, mira o que che digo. Sí, ao mellor hoxe é o día... Porque levamos 20 minutos e ainda non fixamos nada. Ao mellor hoxe é o día que me partes a cara, porque para ser unha boa verbena, un Caribe Miseritium, hostias ten que haber. Correcto. Xa non se estila nada de ver hostias nas verbenas. Non viñeches á festa do Odro, has de vir este ano. Sí. Home, seguro. Bueno, home, eu xa hai cacahuetes e hostias, para min é un verbenón. Bueno, podes contar o que estaba contando. Cando alguén ande a hostias, non lle tirar os cacahuetes en plan, comede bonos, pois non lle justo. Sí, bueno, soles atrapar. Resulta que estou vendo que hai unha técnica, hai unha costume por aí, polo estranxeiro, e cando falo do estranxeiro, refiero a Madrid, que é que os famosos de Madrid están super orgullosos de sacar o carné de conducir. Como que enchen moitísimo o peito. Que pasa? Os famosos de Madrid están moi orgullosos de sacar o carné de conducir. Son tan burros que lle dan mérito. Pero claro, danlle mérito cando saca o carné de conducir con 45 anos. Quero dicir, o teórico, sabes? Eu non che estou entendendo nada. Ti ahora, calcar famoso, quero dicir, Belén Esteban, por exemplo. Pois sacou o carné de conducir, non sei, con 40 anos e era como, me saquei o carné de conducir, vamos facerme un programa especial, turú. Quero dicir, non só... Como fai Belén Esteban cando... Turú. E dirás ti, Belén Esteban, porque é tontísima. Non vos meter con Belén Esteban, porque cómicos, moita xente de distintos paus, Sí. sabes? É como, bueno, chicos, e vamos a parar todo porque saquei o carné de conducir. É verdade, é verdade. Como, pero tío, que me estás contando? En Galicia hai xente que con 17 xa o ten todo aprobado, e está á espera de cumprir os 18 para que lle den. En plan, mira, o carné, non para conducir. Non, para que lle den o carné. Pero xa con 17 está todo finiquitado, están pagando prácticas, en plan, mira, teño que facer prácticas por faceles porque quedanme 2 días para sacar o carné, pero eu xa hai meses que teño o carné de conducir. Tes toda a razón, Os famosos sempre están en plan, el non sei que de 33 años vai sacar o carné, e como, e que fixeches o verán despois de bachillar? Que era o verán de sacar o carné. Era o verán das verbenas e de sacar o carné. Ibas a verbena e ibas a autoescola, verbena. Era así. Quero dicir, home, podelo deixar un par de anos máis, pero estes 55 años, facede mal, que quitei o carné de conducir. Hostia, que aburguesadiños estades, macho. Eu, vou dicir, a veces conto todo eu conto a verdad, toda a verdad. Eu saquei o carné con 20 anos. Sí. Porque o verán dos 18 suspendí unha asignatura de matemáticas aplicadas ás ciencias sociales. E meu pai dixome, non, que tens que estudiar para a academia, non vas sacar o carné. E entón, eu que fixen? Borracharme todos os días. Ir á academia, eso é de titiriteros. Ao final todo fora con esa palabra. Ao final aprobache matemáticas. Sí, e en selectividade que é un 10. Un 10 en matemáticas? Aplicadas ás ciencias sociales, que son as matemáticas así de chichi. Ai, pero ainda así, eu esas non vim de sacar un 5. Ai, moi bien o telejaite, Mira, ternos a todos enjañadiños. E con ese 10... Parecías unha rata pajillera e efectivamente. Sí, no, con ese 10
Compensei o 2 que saquei en economía e saquei un 5 raspado. Por raro que ti economía sabes lo levar ben. Aplicada a las ciencias cerveciles. Bueno, que che estaba contando? Que e xa me parecía, eu xa me vía como unha... Xa eres o último. Con 20 anos sacando carné, xa todo o mundo tiña carné. Os que suspenderon 5 veces xa tiñan o carné. E eu, que vergonza, aquí levándome no coche. E en Madrid, un tipo, 27 años, se va a sacar el carné, No, cuidado. eso, se va a sacar el carné como... Mira, cando o saquedes, avisádeme. Oye, Sí. no, anoteime a autoescuela. Home, Ei, tes 75 anos, mona. Quero dicir, normal. Que pasa? Están aburguesados perdidos. Porque aquí, se non tes o carné, bailas. Ti por que crees que Xocas se dedica ao que se dedica? El Xocas este. Porque seguro que non ten carné e non pode moverse por Galicia. Entón ten que vivir atrapado así na súa habitación. ali en Madrid. Está en Madrid, el tamén. Pero empezou aquí en Galicia. No, empezou en Madrid. Empezou todo en Madrid. Xo que xa un Por programa. non ter carné. Claro, non podía volver. Está por louco que estás atrapado en Madrid. Non podes salir que non te carné. Burro do carallo. Pero é verdade, o famoso está sempre. Ele non sei que, con 33 años. Voume sacar o carné. ¡Oh! E aparte, danlle un mérito. Sí. ¡Pah! Carné. Eu creo que en Telecinco chegas ali e pos isto que pos. Carné de conducir. V1 no currículum para dentro. Tengo carné de conducir. Meu cago en Dios. Debe ser Einstein. E aparte que en Galicia, se non tes carné, que hai moita xente que non ten o carné de conducir, pero tens que sacar o carné do autobús, e co carné do autobús danche o carné de chegar tarde aos sitios. É que, joder, non hai outra forma, sabes? De repente empezas a ser un impuntual da pandilla e diste, home, é que non tes carné, tens que ir no autobús, polo que sea, está ben, pero tes ademais o carné de impuntual, punto. No, a ver, Eso é así, e non é culpa da persona, A pandilla non, porque da pandilla van te buscar. E despois, cada vez isto explicarán porque estamos usando a palabra pandilla. Pero bueno, ese é outro tema. Para min pandilla son os chetos. Pero Bueno. Como bueno, echamos ao grupo de amigos. amigos, ou grupo, ou Eu chamo hormonas, os estercos. Pandilla. Eu chamolle a fábrica de mocos. Bueno, eso, que estaba dicindo? Non sei, tú sabrás. Caribe, mixa, diti. Eso, que o que has de dicir de ser impuntual. O problema non é que collendo o autobús cheges tarde aos sitios. O problema é que ou chegas tarde, que tens que ter cara para chegar 20 minutos tarde, e dicir, che perdeu polo autobús, ou se non faz como me pasaba a min, que chegaba 1 hora e cuarto antes. Xa. Eu cando iba á universidade chegaba 1 hora e cuarto antes, porque o autobús, o seguinte autobús era entrar nunha clase mediada. Non se me ocurría a min eso, por favor. No, por favor. E eu teño feito isto, a verdad, eu non sei como unha persona tan tonta pode respirar e vivir. Eu teño chegado á facultad 1 hora e cuarto antes, e ás 10 da mañán empezar a primeira clase e dicirme, imos para o bar, vamos. E é como, entonces, porque viñeches 1 hora e cuarto antes e non iba a ir a clase, son normal. É que se pode ser máis tonto que esta persona. A verdade que non. Dios. Esta persona falamos de ti, por si acaso Claro. claro. Se perdeu no discurso. Pois moita razón, é que os No, famosos outra dos 30 cousa. anos. No, e sabes o que fan? Os fenómenos. É que son uns fenómenos. É que en Madrid están os fenómenos. Están os fenómenos todos. Porque, sabes onde van a quitar o carné? A Cuenca. Para despois conducir en Madrid. O sea, que diste? Hostia, pero por que vas a Cuenca, que é máis fácil conducir, se despois vas ir para Madrid? Como coño faz? Para despois, joder a todos os que conduzcan ben, sabes? E armar retencións. A ver se non saben... A ver se en Madrid hai tanto tráfico e tantas... Como se chaman? Atascos. Non me salía atascos. Non habendo aquí. Atasquei. Por que hai tantos atascos? Porque só saben conducir por Cuenca. Entón, depois, soltalos por Gran Vía e digo, ai, só sei conducir por Cuenca. É que isto é como se vas quitar o carné de conducir a Rianxo e depois vas te meter a conducir a Vigo. E diste, é que tu lees. Tu lees. Tu lees. Sabes? Tu lees vivo. Agora, tamén te lees se saca o carné en Vigo e depois vas conducir a Lalín. Diz, que fai a xente que pon intermitentes? Para que son esos intermitentes? Que é esa naranja que parpadea? Digo os de Vigo. Claro. É que, pero é curioso, non? Porque, quero dicir, sacas o carné en Cuenca e despois vas conducir a Madrid. Son dúas cousas completamente distintas. É como a xente que di, ai, que eu son moi rockera, que vou a conciertos de La Oreja de Van Gogh. Claro, pois van ver Iron Maiden e bailan, din, hostia, isto non é a mesma movida. Este, claro, que hai guitarras. No outro tamén hai coches, pero é outra movida completamente distinta. Completamente. E creo que xa te estou pillando, Sí. Aquí Carnumo, que Hoxe falei ben. é como te chaman na radio, porque non che saben o apellido. Carnumo, no... Carla Numo, o Instagram. O Instagram é Carla Numo, pero... Carla Numo dou nunha cousa... Gustaríame que non se creara a lenda de que ese é o meu apellido.
Pero bueno, xa está É perdida. que é un nombre guapo, Carla Numo. Ah, sí, pois logo anoto. De nombre artístico, Carla Numo. Porque Carla Núñez pode haber outras, pero Carla Numo ninguén é tan normal. Que? Pois mira, é o que dicía, joder, que pena que non me están conocendo polo apellido de verdad, pois ao final. E aparte, Carla Numo entendo que é unha contricción, ou como se chame, contracción, porque contricción é unha palabra que non existe. Que inventaste. Pero que estaba bastante, contracción dos apelidos. Sí. Entonces honras a tu padre e a tu madre, que o pon na Biblia. É que E sendo eu tan cumplir a Biblia religiosa, vai che facer falta para traballar na gallega. sendo eu tan religiosa, ben, moi ben. Sí. Vaise-me a cabeza. Bueno, Polo que sea. estabas dicindo... Ah, que Carla Numo acaba de dicir unha cousa moi importante. Mira, que espero- dixenche, estabas dicindo, e xa... Sí, porque temos osteometría. Que os carnés de conducir tiñan que ser parroquiales. Eu non dixen eso. Sí, pero eu do que dixeches ti saco esta conclusión. Como parroquiales. Solo valen para conducir pola parroquia, non que os sacaches. E se queres ampliálo, vai a ese sitio e quítalo o carné. Effective is Que queres wonder. conducir en Madrid? Saca o carné en Madrid, non vayas a Cuenca. Eso es. Bueno, a ver, parroquiales igual é moito, pero de comunidade autónoma. Home, non é o mismo conducir por Chantada que por Santa Conda. Si, home, a carretera é moi parecida. E as Pero os vacas condutores non son os mesmos. son os mesmos. Ti solo vale para comunidade autónoma. Que un gallego pode ir no coche a Madrid. Efectivamente. Pero tío, que non podes é sacar o carné en Cuenca sendo residente en Madrid. Eso debería estar prohibido por la lei. Por la lei de protección de datos. E protección civil tamén. E protección sexual. Tamén. E protección contra incendios. Moi ben. E protección de protecciones. E ti tens que contar algo, aparte desto. Esta era toda a miña reflexión que tuve. No? Moi boa reflexión, Gracias. Nunca me fijara que os famosos... Pensei que iba a decir, nunca me fijara que reflexionabas ben. Pero que iso non é verdad. Ah. Nunca me fijara que os famosos non sacan o carro, sacanlo despois de vellos. Sácano de vellos e vamos a parar todos. Saquei o carnet. Sendo millonario como eres, quero dicir... Que lle fajan aspavientos a un famoso por sacar o carné é como, sabes, cando os pilotos lle aplauden por aterrizar? Pois é como se lle aplaudíramos a caixeira do Gadis porque che embolsa. Bueno, en principio é unha cosa normal que fai todo. Sí. Aterrizar un avión ainda, bueno, ten o seu mérito. Eu non sería capaz. Sí. Tampouco eras capaz de conducir. Eu conduzco moi ben, É verdade, o que se che dá mal é aparcar, moi mal. No, e conducir por carretera. A minha carretera estresa. Ela por onde queres conducir. Campo a través. Aí vou como un fuego. Aí vas ben. Non vou en líneas. A ti que che matan son as líneas. A mí matan barrallas, non? Bueno, ti tens algo que contar? Sí, Que? o outro día eu salía para traballar a primeira hora da mañana, a 1 da tarde. A primeira. Un día antes non podo salir. E salo pola porta e había un señor grande, patrón clásico, de camisa aberta hasta aquí e tal, e chaleco reflectante. Ostras, E dixen, a autoridade. este está traballando. Ah. Porque ese tipo de patrón a andar non iba a ir. E tiña un compañeiro ali tal, non sei que, e eu, ostras, quedei, sabes, porque xusto na porta da casa, e tal, a miña casa da carretera. E quedome así, e dime... Le diste, xa me ides facer soplar as tor? Porque dar ao mellor non. Veño da cama, pero dá. Porque eu... Non serías a primeira persona que ven da cama, dá. No, porque eu teño un problema, eu almorzo un colacao con ginebra. Porque o colacao... É pampulla. No, o colacao desfai a bebida. Non sabes isto? Ti, dá igual ao que lle botes o colacao, ti tomaches un colacao. Ah, Claro, ti, ou Xa. te bebía ou non, tomei un colacao. xa, é verdad. Pero levaba ginebra. Alguén lle botaría gotas ao colocado algo vez, aparte de ti. Molaba. Eu non lle boto jotas, Ti botas un chorrito grande. No, eu boto... Ojo, na ginebra boto colacao. É que o leite corta sorte. Claro, ninguén di eu tomei leite con colacao. Di, tomei colacao. Tomei colacao. Entonces ti, para non dicir tomei ginebra con colacao, dis tomei colacao. Eu tomei colacao, igual que ti Tomei tomas colacao. Esa é a miña movida. Entonces estaba o señor ali, e eu, ostra, asustaste, e el notou, sabes cando un can velo e dis, este non está... Asustado. Este non está contento, non lle está dando a rabo ben. E veume que non lle daba ben ao rabo e dime, no, estamos aquí poñendo unha señal de
peligro peatones. Pero, e mírame así moi serio, dime, pero non lle van a facer caso. Non lle van a facer caso. Sí, señor. Sí, señor. Ese é o que me gusta a min, un traballador que ven e che sea sincero. Sí, señor. Entendes? Que collas aí ao mellor a un electricista e que che veña e che diga eu vou che facer unha puta mierda. É dicir, contrátame e tal, pero eu vou che facer unha puta Pero é mierda. un pouco máis heavy, non? Porque ti estás me dicindo que diante da tua casa, o sea, que é un sitio onde sí que fai falta esa señal, e o Sí. tipo está che dicindo, tranquilo que ninguén lle vai facer caso a esta señal que fai moita falta. Fai moita falta. Fai moita falta, Fai porque, moita. como su nombre indica, Peligro peatones. peligro peatones, non é peligro no adelantar, cuidado, No, non no, adelantar. peligro peatones. Peligro que pode ver que cae un pouco de terra desta montaña. No, peligro. Aparte non só peatones, que meu pai a veces vai que carretilla. Carretillones, que lle chamo. Tienen que Peligro, facer unha señal con un fulano cunha carretilla. Aquí hai carretilleros. a verdade é que sí, é que te levan a teu pai por diante, bueno, pero a carretilla. Me cago en diola. Que difícil que encontrar unha carretilla hoxe en día. E- Que o que mola é que están as que están gastadas. E aparte que nós temos a roda antipinchazos. Sí. Como vale unha salsa. Muchos jogos, a ti non che dá desconfianza a xente que ten unha carretilla nova? Home, por supuesto. Esta xente que dice, esta carretilla está sin usar, así, brillante, lavada, este... Que escondes? Sí, sí. Quero dicir, o que mola é unha carretilla que lle falta, ten os dous mangos de plástico, non? Que lle falta un xa. Claro. Que a roda está medio pinchada, pero vai aí trocotró, que ten un pouco de cemento, un pouco de terra, un pouco de esterco. Que está doblada. Que dis ti? Como, que golpe levou unha carretilla para estar doblada? Como usaxe esta carretilla? Claro. La miña casa está así toda torta, que é como, ves, por que hostia lle demos a esta carretilla? Sí. Si se usa para levar 4 cousas e 4 paus. Sí, sí. Pero en que momento jubilas unha carretilla? Eso non existe. Non existe. Eu creo que As sí. carretillas Home, son como jallosos, non se poden jubilar. Pero hai veces que tronzan. Aí eu creo que xa cando tronzan pasan a ser decoración de jardín. Que Miña nai ten unha que botoulle terra, puxo unha planta e ora é decoración de jardín. É unha carretilla bella. Tu ahora enterrou a carretilla. Enterrou Dios, a que religiosa es tu madre. Santa sepultura a carretilla. Una quero aquí. O este cadáver aquí non lo quiero. Pero hai que ter unha carretilla usada, unha carretilla de obra, joder, unha carretilla ai, que teña todos os materiales ali. Sí, sí, sí. Aí Eu, de verdade, esta xente que, non, unha carretilla, teño esa carretilla, non sei. Está reflexionando moi ben, Vin moi reflexionadora. Viñeches no Caribe Miseditium estar máis reflexiva para ter as mañás libres. Bueno, entonces, que estaba o señor ese traballando e o compañeiro estaba facendo o burato, bimba, e... Hostia, faise burato a man para poñer unha señal de tráfico. Estes dous, sí, e isto, jurado por mi santa madre, viñeron nun Citroën ZX. A poñer unha señal, viñeron dous fulanos nun Citroën ZX, pararon diante da casa e poñeron a señal, que se me dis que é unha antroidada, digo, vale, porque este sentido non ten ningún. E estaba o fulano, zumba, bombando, e o outro víase que era capataz, que vigilaba, que me contaba a min o da señal e tal, non sei que, e que tal. Que é anécdota. Sí. Anécdota. Sí. O que cavaba e o que traballaba era negro. Bueno, era de fora, podemos dicir. No, era negro. Vale. Este en concreto era negro, podía ser de fora, pero este era negro. Non era asturiano. No. Vale. E eu quedei-me pensando e dixen, hostia, cando é para quitar traballo, a integración sí que non lo vale. Sabes o que te digo? Cando é para evitarnos de sudar. Claro, aí xa non hai racismo. De repente, sabes, este señor ao mellor era dos que decía, vienen a quitarnos nuestra mujer. Dicía, a túa mujer, quitaxe a ti solo, pero bueno, eso sería outra parte. Pero cando é así para traballar, para sudar, que estaba o fulano a pleno sol, Sí. co chaleco reflectante, que se vía ben porque iba a ser negro velo. E sabes que era o peor? Que seguro que tamén conduceu o coche. Que lle dixo? Ni siquiera tuvo chofer. Leva a ti que eu non teño carné e o outro, eu tampouco, que son de Senegal, que queres que teña? Oye, pois moi ben, moi... E que ahora puxeron unha señal De peligro para diante da casa, de peligro peatones, e hai que ter o mesmo cuidado que antes. Tiña razón o señor. Mira unha cousa, e non biches que a mellor a señal tiña así un pelo rizado, porque a mellor vai con indirecta. era peatón clásico, era este. É peatón caminando? Peatón Ah, deste. logo non eras ti que ti non camiñas. Ti estás en posición vertical. Que me fai gracia a señal de peligro peatones, porque é como, cuidado que vos joden o coche. Non é vai ter a modo que é peatón se poden matar, é como, cuidado, que che joden a defensa menos de nada.
Chin, chin! Bueno, como se di na miña familia... Hostia, aí vai gente con todo. Na miña familia dice, opa! Opa, hostil! É como lamber a erva, sí señor, non minte esta cerveza. A ver se non me fai mal mezclar. Bueno, o outro día, Que pasou? Carnumo, Sí. agora vou tirar con isto. Carla Numo, prefiero. Carla Numo. Car é moita confianza. Car chamame xente moi íntima. Como o que che vendo vaginisil. Más íntimo. Ti vaginisil que botas a palabras. Recordemos aquela ginecóloga que me dixo que tiña uns ovarios preciosos. Non contei, creo que contei aquí esta historia. Seguro, ¿no? porque Non sei, contaría eu o conto mesmo. todo, entonces sí que me fixo unha, como se chama, o de meterme unha cousa para dentro e verme o intestino todo e os ovarios. Unha laparoscopia. No, Bueno. no, endoscopia. Non, Coñoscopia. Coñoscopia é a palabra técnica. Técnica, sí, nino moito bárbaro. Fixeronme unha conoscopia. Non, ten que ser coño. Coñoscopia. Sí, Pois fixeronme unha coñoscopia, claro, vendo latín, entonces é coño, non é cona. claro. Fixeronme unha coñoscopia. E dixo, tipo, tianos uns ovarios preciosos. E dixenlle, ai, pois pomos para fora para que se me vexa. Me jodes. Bueno, en fin, que querías? Pois que Carla Numo Sí, soy yo. dixo-mo... ¡Presente! A beber! Cada vez que se diga mi nombre, chupito. Dale. O outro día estaba no traballo. Tío, Esta é unha isto sabe cousa- moitísimo a erva. Pero está malo. Non está malo, pero, o sea, tenche que gustar chupar césped. Ponme 3! Quero dicir, vou dar marcas porque isto non creo que lle faja. Desperados, e dice un mojito, sabe, a erva. É como facer así, Claro, non é nin publicidade nin boa nin mala. no, Sí. para quen lle guste. Se eres unha vaca frisona, ao mellor chapó. Digo, porque gana tiña de algo refrescante e que sepa erva. Claro, entonces, bueno, siguiente. Que estaba eu no traballo outro día. Pasou unha cousa É espectacular. no traballo aquí nos os dous, porque recordo No, é outro traballo. Ah, é outro traballo, vale. Ti sabes cando unha persona repite moito algo? Sí. Nunca viches isto que din, xogamos cada vez que dija non sei que, chupito. Sí. Porque non para tal, bueno. Porque non para esta persona, non para de repetir isto. Por unha persona que debe estar moi aos tos collóns, non falei con ela, porque tal, pero debe estar moi aos tos collóns. Unha persona dixolle algo, e a súa contestación, sin que el non se dou de conta que lle contestou eso, pero dille, chupito! En plan, debe repetir tanto a mesma mierda que lle di, chupito! Cuidado con mirar esa persona escoita, che, o podcast, ya. No, e entonces que recomendo moito esa contestación agora cando a gente toque moito os huevos e che repita moito mesmo de chupito! O outro día Carla Numo, Sí. a nosa Instagramer de confianza, Sí, soy yo. non dixen que fora boa, eres de confianza. De confianza soy. Usted me dice buenos días, yo digo buenos días. Y Carla- si son malos, te digo malos días, quiero decir. Carla Numo, por exemplo, nunca anunciaría un produto que ela non cobrara por ese produto. Eso es correcto. Eso es correcto. O sea, yo lo cobro, te lo anuncio. Que o produto mata bebés, pero No, cobrado. ahora, tamén che dixo, a non ser que sea moi espectacular. Porque eu, por exemplo, anuncio algún bar e algún restaurante e digo, mira, este sitio que chulo está, este cubata que rico está, e non cobro por eso. Hola. É máis, cobranme por ele. E eu ainda así digo, oye, chiquis, porque pareceme que é servicio público. Dicir, este moscou mole, aquí está de puta madre. Eu aí, amén, que a comida e que a bebida, sí que ao mellor non cobro, e dixo que tal. Ora, o resto, no money, no party. Esta xente que che manda unha camiseta, dixo que... Ainda outro día me dixeron, te vienes a un evento. E eu, como se chama o evento? Non se chama nada. Ai, bueno, pois. Pois pode ir que non sei onde queda, que non ter nombre. Outro día Carla Numo, influencer de confianza, dime, esta semana vou pa Creta. É verdad, correcto. Foi verdad iso. E, bueno, vou dicir todo porque isto era para gravarlo antes de que foras. Sí, é verdad que íbamos gravar antes de que fóramos de vacacións. Pero... que sei, tractor de leña e pasounos unha... Vamos a CTR traballar, sí, e, vamos a traballar. Cosas. E non gravamos. Entonces, a broma era a seguinte que me di Carla Numo, vou ir de vacacións a Creta. E xusto ese mismo día leo eu no periódico
Un terremoto de magnitud 6,1 sacude las islas griegas de Creta e Santorini. Non me jodas. Eso. Eu pensei que bebera moitos chupitos e mira tío que fora. Pero pillou unha amiga ali, non? No, foi xusto o día que me dixeres que ibas, lín eu esta noticia. Non me fastidies. Pode ser que ti dixeras, va a temblar Creta. Pois pode ser, E efectivamente tremblou Creta. Temblou. Ostras, menos mal que non se enterou miña nai, senón xa me quitaba o pasaporte. Como pode ser que queres ir a un sitio e terremoto? Xa, a verdad... É que eres gafe. Sí. Ti eres capaz de ir invitado ao hormiguero e que o cancelen. Que o hormiguero... Seguro. É Vou che dicir unha imposible. cousa, así como foi Lola Lolita, que non sabe xuntar sujeto verbo predicado, pode ir eu. Non sabe xogar verbo predicado, pero sabe facer un nombre moi guapo. Lola Lolita. Carla Carlita? Funciona sempre. Lola Lolita... Cuidado, Xa. Aquí se puso normal. Lola Lolita, que por favor. Lola Lolita. Pobreño. Agora parece que como lle chama as súas tetas. Ten unha máis pequena que eu te di. Lola Lolita. O caso, que como podes ser tan jafe? Ti o día do apagón tiñes que puñer lavadoras. Eres así de que ter mala suerte para todo. E a noticia... Que depois, claro, unha vez que vin o... Eu ali non notei terremoto. É o día, como vin o do terremoto, vou ler a noticia esta dos cretenses do terremoto. Sí. E decía... El Centro Sismológico Euromediterráneo emitió Hostia, una alerta para, xa me perdín. Porque el Centro Sismológico... Carallo, é un nombre... Oye, con aparato dixéstelo ben, mis dieces. Vou poder continuar lendo? Agora sí, que me chamou a atención. El Centro Sismológico Euromediterráneo. Euro, de Porque Europa o Mediterráneo dá para Europa e para África. Como a miña casa que dá para a Leira e para a carretera. Pois dá para dous sitios. Correcto. E o Mediterráneo é o que ten. Eso e aceite de oliva. O Euro emitió unha alerta de tsunami. De tsunami. De tsunami. Soy un tsunami, soy un huracán. Como é? Como é a canción? Porque yo soy un tsunami. Emitió una alerta de tsunami y ojo esto, que fue desestimada por las autoridades del país helénico. Ai, bueno. ¡Ole que ole que ole! O sea, os expertos mayores do mundo que hai en tsunamis, Sí. dinche, oye, mira que houve un terremoto e hai un problema que pode ser... sendo unha que se- isla. E di, nah, non creo. Sendo que isto é unha isla, igual o mar bate tamén un pouco fuerte, non? Era eso, non? Sí, pero o que quero, a mí o que me fai gracia é que lle din vai haber un tsunami e eles desestímano. Que desestimar é unha palabra moi fina para decir bueno, carallo, bueno. Porque é unha actitud moi gallega. Porque Sí. ti ao gallego e, oye, hai que botar crema de sol que podes ter cáncer de piel. Bueno, carallo, bueno. Nunca se botou crema, nunca cáncer de piel, lobo. Non, ti montas no coche dun gallego, e o normal é, oye, pon o cinturón. Sabes, eso xa é algo que pon o cinturón que salva moitas vidas. Ti me montas no coche dun gallego e di, non te ates, hombre, total, e pois aí ao lado, que merda. Bueno, eu teño visto personas, claro, máis maiores, claro, que non están tan feitos a puño de cinturón, que teñen abrochado o cinturón pero sin pasalo por diante deles. O sea, abrochalo para que non, por detrás, para que non faja ruido, pero, en plan, levouche o mesmo traballo, pero quero facer mal. Eu vou dicir unha cousa. Así é todo. É un milagro que se acaben os gallegos. Porque non cumplimos as normativas básicas para seguir vivindo. Coño, pero que é verdade, quero dicir, o cretense ao final vai ter moito que ver co gallego, porque que vai facer? Atemorizar a todo o mundo e dicirlle que non veñades, que ao millor, e xa, o gallego cando dicimos ao millor, dicimos, bueno, xa nada, sabes? Dicho o jefe, ao millor tens que vir traballar mañá. De fiesta hasta las 8 de la mañana, non me dixo que sí, sabes? E por dir, non, que non lle collín o teléfono, me dixestesme ao millor. Claro. Claro, quero dicir, é que é o razonamiento por iso. Totalmente. É un xo correcto, de verdad. A min isto de que che dixan que vai haber un tsunami é dicir, bueno, carallo, bueno, recordame unha anécdota que fun con un amigo á praia e estaba o día normal, pero chegamos á praia e había bandeira vermella. E dixo eu, non nos podemos bañar, que hai bandeira vermella. E dime el, que tonto eres. Eso quere decir que hai marea roja, que hai toxina, non se pode comer mejillón. E dixo eu, meu, creo que é que non se poden bañar. Pois menos mal que o Salvamento Marítimo estuvo atento, que se non todo siga mi jodido de hoxe. Bueno, prosigue la noticia. Venga. Home, alégrome que me... Vou che dicir unha cosa, alégrome que
que non me contaras isto antes de ir para lá, se non iba a ir cos collóns na Jorge. Ahora, iba a deixar de ir? No. No, Quero porque dicir- ti eres moitas cousas, pero eres das que paga o seguro de cancelación. No, no. Aí a estafa máis grande que o seguro de cancelación? No, creo. Xa sabes a miña teoría do seguro de cancelación. No, nada así. Non sabes? A miña teoría do seguro de cancelación é... Se vou, xa vou, para que eu vou pagar. E se non vou, é porque me pasou algo moi grave. Entonces, que me importa a min o viaxe? O que me importa é o outro. Quero dicir, se cancelo é porque morrín, entón... Claro, entonces, o que me fai cancelar é máis grande que eu. Non vou cancelar por unha comunión. Claro. Vou cancelar porque me falta un brazo, porque me atropellou un camión. Ademais, non, a mí non, agora puxaronche señal diante da casa. Vou ter moito ollo. Antes cruzaba sin mirar, agora que te puxaron a señal... Cuidado, peligro, peatones. Ves que señal vai ser de peligro, peatones, están atentos, que van Claro. mangaos. Moi ben. Bueno, continúa a noticia que detense. Como Todas... chega, espera, como chega a cerveza encima do meu ordenador, a hostia que levas na contas. De que vale isto? 300 euros. Sí, seguro, dalle. Non o sei porque me regalou o meu pai, pero... Poñerse brava cos cartos de outro. Outra de turdones. Foi un agasallo, que sei. Agasallo, digo, pero non che nota. É que ahora traballo na Calleja, hombre. Di a noticia. Continuaba. Todas las fuerzas de protección civil... Protección civil! Hai protección civil en Creta? Pero veñen desde Galicia ou hai non salí? Estamos jodendo chistes todos. Perdón, dalle. A ver, se queres marcho mentre fas tío todo este bloque. Ai, sería un gustazo. Marcho e veño despois. Sendo que a noticia ten que ver conmigo, pero bueno, veña, dalle. Bueno, di a noticia. Todas las fuerzas de protección civil han sido inmediatamente inmovilizadas. Inmovilizadas. No, inmovilizadas. Dale quietos, que hai un peligro. Movilizadas. Nada. Cuidado, que hai un peligro. A miña cabeza vai moi rápido. Ten lógica. Se hai un peligro real, os de protección civil a decir, non estorbedes, botad o pali, que vai mirar a policía e os bomberos, que son os que saben facer algo. Vai poñendo o pali para a esquina. Inmovilizada a protección civil, que hai un problema importante. Ai, estamos sudando a barriga, Ai, como... Bueno, perdón, todas as forzas de protección civil foron inmediatamente movilizadas. Por que en Grecia teñen protección civil? Ou mandaron os de protección civil da estrada? Que se son os que hai para toda Galicia, Non me jodes. Estamos nós, os gallegos, exportando protección civil. A ver se toda a protección civil de Europa é de aquí. Estamos exportando protección civil aquí, vis. Porque pode haber protección civil en outro lado, pero pode haber un de protección civil que che fume. Fuma, protección civil. Si, non que fan. Dicir, Mentras esperan. para aquí, para aquí. Pero mentras aparcas aquí detrás, que fuma un pitillo e non, pero isto E poñer as señales de aquí, no, aquí autobús. É o que fan. Claro. Aquí, normal que exportemos protección civil porque é o noso produto máis importante, Máis espléndido. máis mayoritario e o que máis se ve de longe. Non pouca cousa se ven de longe máis que protección Bueno, hai algún civil. policía local que tamén hoxe en día non pasaría as pruebas físicas e tamén se ve de longe, Os países que nos caen ben, mandámoslle protección civil e os que nos caen mal, mandámoslle a policía local. Ah, Para fastidiar. claro. Protección civil vai ir por Europa, como el Celta de Vigo. ¿Qué te parece? Los dos de paseito por Europa. Van ir de Interrail. Os do Deportivo para ir por Europa teñen que, bueno... Rezar. Dijo, os de protección civil tamén irán de laranxa. Home, claro. É o máis importante. Se hai protección civil en Grecia, haberá protección civil en Portugal. Ostras! Alguén pensou en protección civil Portugal? Eu creo que a protección civil de Portugal son gorrillas. Cobran pouco, pinchón de aparcar e levan roupa chamativa. Bueno, protección civil, gorrillas. Ai, parecido. Oye, é unha boa pregunta eso, Nunca vi en protección civil en Portugal. Non? Non. Eu tampouco vin licenciado en Historia e entendo que o saberá.
Home, tamén é verdade, home, tampouco vi un carnet de manipulador de alimentos. Ai, non home, ai, non seguro que sí. Aquel pelo que me veo a mí na francesiña era de outra movida. Bueno. Era de outra francesiña. Espera, que poñía máis na noticia. Acabaste ca noticia. Finaliza la noticia. Con todo o terremoto que houve, terremoto entre par de collóns, las escuelas permanecerán abiertas hoy en Creta. Ai, bueno. Pouco susto leváronlo. Aunque las autoridades pidieron cerrar el desfiladero de Imbros, popular entre los turistas, como medida de precaución. Porque os turistas son máis tontos que os nenos. Entonces dixeron as autoridades de Creta: os turistas no hotel, pero non poden ir á escola que saben un dormar das sin de hecho resuelve. Se lle dicimos ben, ben. Claro. Claro. Oi, tamén che dixo, quen é a mona que vai a Creta a pagar un todo incluído para andar por aí e non estar encerrado no hotel? Efectivamente. Efectivamente. A ver, eu isto entendo, porque ti agora hai unha traxedia en Galicia. Sí. A quen lle tes que botar man antes? Aos nenos ou aos peregrinos? Os peregrinos. Os peregrinos son unha persona que nas vacacións decidiu ir a andar. Ahora, si non... Pobriños, claro, o peregrino encerralos ali no escala cun todo incluído e ca discoteca activa e están mellor que por fora. Hombre, bastante mellor, por menos non teñen a mochila ao lombo. Acabastes de meterme medo. E acabaches a cerveza tamén, por certo. Un timing perfecto. Queres poñer todas as cervezas diante? Ou será no, que me dá vergonza. Dache vergonza, vale. Pois... comeza a época de verbenas e de festas! Olé! Non era sin tiempo! Non era sin tempo, sí, xa señor. foi o San Antonio e todo. Que é unha gran verbena que hai ali en Reis. Pois eso, xa empeza a época de verbenas en Galicia, empezase a notar. Por qué? Atende isto, hai un novo tipo de verbenas, un novo tipo de festas que chegan a Galicia. As coffee parties chegan á Coruña. Sí, pódese sair de festa ás 11 da mañá. Como te quedas? Moi preocupado. Por qué? Coffee party? Un coffee party. Xa mal. Ir de festa pola mañá a tomar un café. E xa o hai na Coruña, que dices, isto hai no, eu que sei, en Portugal. No, en Galicia, na Coruña. Sabes que lle falta... Bueno, é Galicia folojito. Sabes que lle falta a coffee party para que me anote eu? Que? Que lle poñan antes, licor coffee party. Aí ao mellor sí que me interesa, hombre. Pois van facer unha festa ás 11 da mañá. Que diste, bueno, como é moi cedo para beber, tomarán vermú, non? Que iso sabemos todos que non é beber. O vermú é aperitivo de toda a vida. Claro. É aperitivo. Tanto ten tomar o vermú como tomar unhas olivas. É o mesmo. Efectivamente. Convalida, non? É igual. A ti para a Guardia Civil, das 1,4 e diría, pero é de vermú. Entonces siga. Siga, por favor. É de comer, non é de beber. Non te pode multar, non me veches, foi un aperitivo, non. É como aperol esprit, esprit aperol. Eso non é alcohol. No. Eso dáse aos meniños de 5 anos. Prácticamente, que a cantidad de alcohol que levan e o azúcar que levan é un gominola. Un gominola, é un aperitivo. Quero dicir, pois non, nas coffee parties tampouco van tomar vermú, van tomar café. Van tomar café. Como te quedas? Se algo no que se toma café e chaman party, eu a ir a misa vou empezar a chamar orxía. Porque hai xente de varios tipos entremezclados e comemos e lambémonos e dámonos la paz como hermanos. Entonces, para mí é o mesmo tamén. A verdad? Que sí. Atención ao razoamento, porque hai un razoamento detrás de todo isto. É un plan asentado xa en grandes capitais do mundo. O sea, que imos a empezar a copiar o que se fai nas grandes capitais. Que pasa? Imos a empezar a mexar na rúa tamén? Vai chegar todo fatal, é que non ten sentido ningún. É conducir como se tuvese xente tola, ao mellor. Porque en Roma conducen tan loco que se asustan hasta os de Vigo. Ti mira se conducen mal en Italia. E, por cierto, a mí o que me gusta das grandes capitais son as ofertas de ocio. Sempre podes ver a dous tipos discutindo, así a berros na rúa, a dúas ratas atrás dun anaco de pan, xente no metro con cara de mala hostia, non está a xente tan cabreada como no metro, nin no Bernabéu. É o que máis me gusta de viaxar, é o tipo de turismo que a mí me gusta, ver cousas, xente enfadada, cousas enfadadas. Bueno, cousas que me gustan. Ti vas no metro e ves a un sorrir e dis, este está de vacacións. A non ser que vai a camullar, claro. Se vai a camullar non sorrir.
Cuidado que siga a noticia que teñen máis razonamiento, que esta noticia tamén a link. Non tes ti só a suscripción de La Voz de Galicia. É unha tendencia que arrasa en outros puntos do globo porque capta ese público que xa non disfruta saindo de noite, só é facer deporte e non quere renunciar a pasalo ben. Querer non quererá, pero fai tempo que renunciou. Non saen de noite, fan deporte e non beben. Para conseguir ese tipo de xente en Galicia tens que puller as monxas a facer zumba. Vale, sigue a noticia. A idea é arrancar ás 11 da mañá e estar abertos hasta as 6 da tarde. O evento celebrarase na parte do local que dá á Mariña. A Marina, bueno, la Marina que é Coruña, a la Marina. Xa que a zona que mira a rúa real, seguirá como sempre para os clientes habituais que soen almorzar ali tranquilamente. Claro, se queres almorzar tranquilamente, teñen outro local, porque ás 11 da mañá é a café, iso non vai ser Somoda e Gomera. Gomera e Somorra. Somorra e Samorra. Gomorra e Somera. Bueno. Unha gorra e un pomelo. Exactamente. Non, deixenlle sitio aos que van a ser salvajes. Sí, non, por favor, aquí o que veñen a pasalo ben. Sí, os que van a tomar un espresso macchiato. Que se van como locos. Vai entrar un tipo que ainda non foi pola casa ao de almorzar mollando a napolitana nun cacique cola. Que vai facer máis festa que a toda a coffee party xunta. Que non que toda a coffee party que hai na xunta, que tamén son moi de coffee party. Tamén son moi de napolitana no roncola. Sigue a noticia, pondremos Afro House. Que a min isto xa me matou. Afro House. Que non é un estilo musical tan agresivo como el techno. Mais normal que avisan que é música, porque a min dirme que é Afro House e eu penso que é unha especie invasora como as velutinas. E a avispa asiática e a Afro House. Digo, cuidado aí, que lle poñemos na leira para capturar as Afro House. Din que é un tipo de música, así que hai un tipo de música que se chama Afro House. Sí. Está enterado desto Manu Tenorio? Porque é un tipo de música na que non se canta. A Manu Tenorio viña lle ben. Empezar a fazer Afro House. El ambiente será informal e distendido, como en cualquier pub nocturno de calidad, pero con café de especialidad e en outra franja horaria. Eso non regular. Quero dicir, a mí disme pub nocturno de calidad e no que penso é que ten a pileta do baño que nada ten rota. Sí. Esa é a calidad máxima. Esa é a calidad que eu aspiro nun pub. O ambiente será informal e distendido, é dicir, que se pode ir en pijama, a mellor. Creo, se refiere a eso, empeza xa a convencerme. Bueno, xa me empeza a gustar. En resumen, que é o coffee party? É ir tomar o café ás 11 da mañá para contar uns contos. Vamos, que os da Coruña inventaron ir ao bar pola mañá. Bueno, estaba sin inventar na Coruña. Estaba sin inventar, estaba sin un nombre en inglés, digamos. Fantástico trabajo, xente da Coruña. Sí, señor. Eso sí, o café de especialidade... Sabes que é o café de especialidade? A especialidade suele ser cobrar. Ese é moi especial, sí. É moi especial, cobrar un pouco máis. Café de especialidade, 2 ou 3 euros máis. Esa é a especialidade. A especialidade paga, sí. Non pagará tanto Castilla hasta che dá unha paja pola tua especialidade. O sea que as coffee parties son para divertirse, sí, pero flojito. Un poquito. Son o que é a música U2. Divertirse, pero suave, sabes? Que che dea para moverte, pero non para chegar a bailar, que non somos salvajes. Pois eso, que hai as coffee parties. Que é un concepto contrario, coffee e party. Porque normalmente cando che din toma un café é para que che baixe un pouco a party que levas en riba. Eu, en definitiva, prefiero un... Como lle chamamos nós? Gorgonzola. Un Caribe Mix Party. Caribe Mix. Un Caribe Mix. Caribe Mix Edition. Edition Party, sí, señor. Como están na Coruña. Ahora Van a ir a tomar un café con leite con un amigo, van a cobrar, teñen zumbar 50 euros e van a dicir, fui eu na coffee party. A ver, eu que che digo, son honesta. Eu creo que o que fan é poñer a lista de reproducción de Spotify un pouco máis fuerte. Sabes? En plan, bueno, pues en vez de poñer música de chilao, vamos a poñer un poquito, non sei, de Marta Sánchez.
Sabes, en plan, wow, locos. É que na Coruña son así, quero dicir. É que O tamén... sea, que te dis, se hai un DJ que di, oi, estou pinchando o chilao, está un pouco floja, vou sumir no ambiente, colgando en tus manos. A ver, para a xente normal, non. Pero para a xente de Inditex, sí, porque, vamos a ver, aquí vamos a diferenciar. Esta festa non é para a xente da Coruña. No. Esta festa é para a xente de Inditex. Os traballadores de Que Inditex. son outro espécimen, quero dicir, son outra nacionalidade, son outra movida. Quero Sí. dicir, está o Homo sapiens e despois está o Homo Inditex. Sabes, pois estas festas son para o Homo Inditex. É outro rollo completamente distinto. Quero dicir, Sí. unha xente da Coruña di, vale, imos tomar un café. Porque a xente da Coruña é xente normal. Que pasa? Que están sendo conquistados pouco a pouco e silenciosamente por xente que leva AirPods. AirPods. E sabes como é? Entonces, claro, a xente de Inditex, ojo, é para estas personas. Sabes como se sabe se eres xente de Inditex? Porque tes unha nómina moi alta? No. Ah, Tes 4 gabardinas? Xente, eres só moi Inditex. eres de Inditex. Tes unha gabardina? Non, todo o mundo ten unha gabardina. Pero 4! Cuatro. Sempre vas en gabardina New Balance. Son todas color beige? Sospecho que sí. Sospecha, o mellor traballas en Inditex. Ainda que non o sepas, pero... Claro, é o mellor non pasa Arteixo, pero pode ser persona Inditex Sí, claro, sin claro. traballar en Arteixo. Sí. Cuidado, é outra variante da Correcto. persona. Entonces, bueno, non hai que facer discriminación sobre os da Coruña, hai que facer discriminación sobre os de Inditex. Os de Inditex. Que moitos son... Que isto está pasando, Moitos non son nin daqui. A É maioría dicir, non son nin daqui. Son xente de Londres, de Madrid e tal, que van traballar para a Coruña, por por da decir- Coruña venos en gabardina New Balance e din, eu teño gabardina New Balance, vou na xunta. Teño chaqueta para a chuvia e zapatos de ir correr. Eso lo tenemos los Claro. gallegos. Quero dicir, gallegos temos chaqueta de chuvia e zapatos de ir a andar. Eso sí. Que pasa? Puxeron de moda os de Inditex. Os de Inditex. Os que van ali a Inditex. Anota para a semana que ven facemos la gente de Inditex. La gente de Inditex. Como vai vestida, a que bares vai. Pois as coffee parties. por No, exemplo. esta xente é a que vai á taberna de toda a vida e que flipan ao mío que a tortilla. Sí. E de repente ponse de moda esa taberna que ninguén iba, e están ali os de Inditex, e ahora a taberna de toda a vida cobra a cerveza a 7 euros. Sí. Pois eso é a xente de Inditex. En fin, pero sabes que ten? Que podes conocer xente nestas coffee parties. Sabes onde podes conocer xente tamén? Na cola do INEM. Quer dicir, por conocer xente, podela conocer en calquer lado. Que isto de que... Tomando un Joder, café. pero quero dicir que a mellor é máis fácil, como hai música Afro House, podes conocer xente. Ai, xa é Afro House, sí. Porque está baixiño, non molesta, tal, entonces ti estás aí... Agora, bota repelente para Afro House, que se che bota a ti, te papa. Por que? Era o chiste de antes, de que era unha especie invasora. Se me atenderas cando falo, amigo. Vou falar ao caso, por unha vez na vida. Vou contar unha cousa que estuve reflexionando. Non me jodas. Sí, tuvemos eu máis un caixón de quinto reflexionando outro día. E deime de cuenta dun ministerio. A ver, Vamos a ver. Ti, a veces, estás para ver un audiovisual unha película. ou unha serie, Vale. un audiovisual, que é O audiovisual que... Ti tal vez que ti queres ver un TikTok, que sea un audiovisual, bueno. Un audiovisual. Entonces ti dis, bof, que pereza meterme ahora a unha serie nova, a unha película nova, bof, que te personajes novos, cousas novas, tal. Vou ver unha película que vin 20 veces, que Sí. xa sei como acaba, que xa sei como vai, e mentras está a película aí de fondo, poñome co móvil e dá igual, porque engancho despois no medio, e xa sei o que vai pasar e tal e que igual. Pretty Woman. Claro, pues dir, ver Pretty Woman outra vez, por 25ª vez. Efectivamente. Moi bien. E pola aí de fondo, e mentras ti estás aquí, que si chateas, que si non sei que si non sei canto. Chatear. Estás dicindo uns conceptos moi de señor. Poñer un audiovisual, chatear, varios, prosigue usted, patrón telejaita. Eu chateo, que chatear é ir de chatos. E eso a mí sempre me gusta. Bueno, entonces, ti pos unha película que xa conoces, que xa controlas. Porque se o outro dache pereza, dache moito traballo. Pois a mí está me pasando isto cas personas. Non me jodas. Eu ahora mesmo, dirme de conocer unha persona nova e digo, oh, que pereza. Prefiero quedar con mirmos un normal de fai 20 anos. Sí. Prefiero quedar con mirmo imbécil de fai 20 anos
que xa lle conozco todas as mañas, que xa sei quen é seu pai, quen é súa nai, de que traballa a irmán, de que traballa a moza, de que traballa tal, e que me conta as cousas e que xa se engancho polo medio e que xa sei que me vai rajar de que súa irmán se comprou un piso moi caro e de onde vai sacar os cartos e que ao final vai ter que axudar os pais. Xa me sei esa historia. Entonces podo collela a mitad, non teño que prestar atención. Entonces a min pásame que as persoas como que as películas. Xa me dan pereza películas, xa me dá pereza xente nova. Ou justame quedar cos de sempre. Porque estou cansado e creo que é algo que lle pasa a todo o mundo. Que estás máis a favor de o que xa conozco, o que xa sabía. Non teño tempo ahora para novo. É o que se chama a mellor ter 30 e pico de anos. Pois pode ser que sí. Pois a mí gustame conocer xente nova. A ti que lle gusta follalos. Ah, vale, era esa a palabra técnica, é verdad. É verdade que cando empezan a falar xa me aburre. Claro, tipo conocelo non... É verdade, depois empezan che, oi, meu pai, É verdade. un freno aquí, É Non verdade. fales de teu pai, joder. Non se pode falar da familia. Home, non me jodas. Nin Estás des- aí con un tipo así encantador, tal, ai, mira que sensual, que guapo, que non sei que, ai, pois meu pai outro día... Buf, Non lle importa, joder. ti non podes ter pai. Tu vedes que brotaches dunha fuente. Claro, Non podes te bajaste ser- del cielo. Claro, bajaste para aquí. Cristo. E é... Sabes estas películas de Hollywood de que un baixa do ceo tal, e despois desaparece? Eso é lo Eso es lo que me gusta. No tienes un pasado y no tienes un futuro. Sobre todo no tienes un futuro. Ay, bueno. Arbol. Coffee party. Coffee party. Coffee party. Tamén éramos Coffee Party Edition. Para que aquí coffee pouco. Caribe Miss Edition. Está nos Caribe dando un Miss programón Edition, a verdade bueno. que sí. Si non nos dan o premio Ondas, que nos anotamos o ano pasado Ondas. É verdad, porque era gratis. Sí. Se non, agora tío, nos íamos a anotar. Este ano tamén nos podíamos anotar. Pero dá moito chollo. No, cho, non daba ningún que pasa que esquecime. É claro, a min dame chollo dicirte, acórdate de... Sí. Eso, teño que poñerche un WhatsApp, falar contigo, facer un protocolo de como estás, bien, tal, uf. Me preguntáis como estou en tu vida. Bueno, aquí por trámite. A ti se hola, que tal, como estás? Depois a mí non me interesa. Cando hai un play, hai un rec. Sí, é verdad. Bueno, queres que descansemos deixamos aquí o programa? Ai, eu todo o que sea descansar, a min anótame. Este é o final do primeiro Sí, Caribe este é o Miss final do primeiro Caribe. Bueno, pues hasta aquí o primeiro Caribe Miss Edition. Foi un placer. Espero que vos gustara tanto a vos velo como a nós Bebelo? cobrar a fin de mes. Ah, A mí como cobrar a fin de mes, esa é unha sensación. Sí. Dios! cando cobramos, sí. E nada, pues que este foi o noso primeiro Caribe Miss Edition. A mellor imos facer un montón máis. Bueno. Imos facer un montón máis. Un máis, polo menos. Imos traballar un montón este verán. Sí. No todo mal. Xa me está dando ansiedade, para un pouco. Pedimos disculpas por este invierno que hubo de tensiones e de pouco total, porque tuvemos moito traballo. Tuve moito chollo. E agora A mí no me verán- ben, a mí me ben para cobrar, eso foi verdad. É verdad. Pero, Que tes que aforrar para as tetas min- que te vas poñer. pois, mira, É que non me gustaría nada máis que chegar un día con as tetas aquí en invierno. a verdad, Sabes ese invierno que non grabei todo mal? ai, non era bonita. Pois habíamos de sobrar o chollo a partir disso. Sí. A verdade é que... Ou te pas tetas ou pirola, pero unha das dúas vai che facer É que falta. como das dúas vai fazer falta unha operación, vou ter que pasar. Bueno, en fin, isto xa é outra guerra. Despedimos. Despedimos o primeiro todo mal Caribe Miss Edition. Salud! Opa! ¡Salud! Por mí xa estaría... No, este é distinto. Ah, é distinto, Este vale. é Caribe Miss Edition. Vale, arrivederci! Arrivederci Roma.